Sí. Sí, Maru, la asesora de aquí de la oficina. Nos podéis llamar en cualquier momento y intentaremos ayudaros en ayudas, en marketing digital, en transformación, en todo lo que necesitéis. Rozar todo o camiño anterior para que haxa as menos dudas posibles e que todos sepades que igual desde os propios concellos, a través dos agentes de emprego, que ás veces van máis pequenas, empresas máis pequenas ou non tan pequenas, ás veces hai dificultades en certas poder europeos tamén podernos estar en contacto. Está claro que si entre todos estamos en contacto, entre a administración e nada máis. Non sei se queres algo de preguntar. A noso sector. Sí, ya teníamos pensado, ahora... Sí. Porque digo, No, tenemos nosotros que nos pongamos cara también, porque esto conocer a todos. a propia publicidade. Vos vades dar información ou vades axudar a realizar eses proxectos? Todo isto é facer, eu teño unha idea, Claro. e teño que plasmar Por cada unha das personas, pero creo que tendo claro, sabendo o todo... A veces esa listaxe necesitamos. O hándicap que temos é o que nos marca Europa. Europa, no cabo, que as órdenes están feitas por personas, por técnicos, que salen das nosas ideas. Unha anterior axuda que si o tiña, o avale, por eso... No GAP están... Pero bueno, nos vamos na medida das nosas posibilidades, intentar eliminar todas as cousas que podemos eliminar. Ribeira, Vila García de Arousa, Pontevedra e Vigo. Nelas, poderás asesorar. Bueno, pois vamos a poñer en funcionamento outra das oficinas Smart que temos repartidas polo noso territorio, polas nosas vilas costeiras. Son 7 as vilas galegas de mar en onde están estas oficinas de asesoramento ao sector da pesca. Bueno, ao sector da pesca, a todos aqueles emprendedores, aqueles autónomos, xente que esteña interesada en desarrollar un proxecto e que sepa que a través destes fondos europeos que ten Galicia pode aproveitalos e pode levar, facer realidade pois esa idea que ten na súa cabeza e esa idea, ese proxecto, ese emprendemento. Por lo tanto, para iso nosotros creemos fundamental que a nosa xente esteña informada e por iso a apertura destas oficinas que tamén van a estar coordinadas con unha oficina virtual en Santiago, telemática, pero o feito de que esteñan nas nosas vilas e cidades creemos que é imprescindible. Non van a estar solamente aquí estes técnicos especializados que vai haber en cada unha delas, sino tamén que se van a desplazar por cada un dos nosos concellos, cada un o que lle corresponda, para facer obradoiros, reunións co distinto sector, coas asociacións, para, sobre todo, responder preguntas, aclarar cuestións, facer propostas. Bueno, creemos que canta máis información teña toda a xente, canta máis información teña o sector, canta máis información teñan os galegos e galegas, pois eu creo que é moito mellor. Trátase de que temos fondos europeos que sabemos que son complicados para, ás veces, poñelos en funcionamento. É unha legislación moi farragosa e, polo tanto, é imprescindible que a información esteña totalmente clara para que cando seña o momento de presentar os proxectos e despois, desde a administración, teñamos que xustificar eses fondos, pois esteñan o máis completo posibles. Por lo tanto, eu creo que unha proposta, unhas oficinas, que intentamos con elas axudarlle a xente que quere desarrollar estes proxectos e, sobre todo, que non perdamos ningún solo euro destes fondos europeos.